las rebollas, patriota galego, voto para que a Galiza viva. Último ejemplo, todos seguiremos para que a Galiza nunca se rinda. Salgan todos ahí fuera, a morte de un camarada, nunca se llora. Camarada Moncho, muerto en Ferrol, asesinado por el gobierno de Estado. Galiza fe y ve poder popular, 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 Galiza catu poder popular, Galiza iura poder popular, Galiza libre poder popular. Moncho Reboiras, a loita continúa. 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 Para nós é importante facer este acto, como digo, traer o presente a memoria dun militante revolucionario que deu o millor da súa vida pola causa de Galiza, pola causa dos traballadores e das traballadoras. Non podemos esquecer o contexto, ademais, deste ano 2012, en que estamos en plena ofensiva do capitalismo, dun capitalismo depredador, dun capitalismo que, desde logo, nos leva ao abismo, no que a clase traballadora ten que reaccionar. E máxima máis a clase traballadora galega, que o ten que facer desde unha posición de defensa dos intereses da nación, de defensa da soberanía, de defensa do dereito da autodeterminación, de defensa da independencia. Nós, o Movemento Galego Socialismo, unimos desde o noso comezo esas dúas loitas, a loita pola emancipación nacional e a loita pola emancipación da clase traballadora. Reboiras tiña 25 anos. Moitos e moitas dos que estamos aquí rondamos esa idade. E nos, a mocidade, temos que desenvolver a nosa militancia ollando exemplos como este para camiñar unidos cara adiante. As mozas e os mozos padecemos a invalidez dun marco político que nos oculta este pasado, que nos aprisiona. Vivimos, ademais, a crise dun sistema que nos fixa medrar na apatía, no conformismo, nas verdades establecidas e no individualismo. Un sistema que nos abafa como clase e que nos crea necesidades artificiais que moitas veces nos afastan das verdadeiras prioridades. Ante isto non hai outra opción que responder harto e claro. Por iso, desde ISCA, chamamos a lembrar e defender día a día o sentido e a necesidade da militancia revolucionaria. Para isto, ollar o pasado, danos leccións de humildade e valentía. Porque, como di Lupe Gómez, a verdade é demasiado fea como para non darlle patadas. Por iso, parafraseando a quen hoxe homenaxeamos, somos en mente de vencer e venceremos. Adiante! Moncho Reboiras era unha persoa que tiña uns valores, como digo, e os seus valores estaban centrados en esas dúas consignas, a independencia do noso país, a loita pola soberanía e a liberación social, polo tanto, o socialismo. Eso é moi importante, sobre todo a día de hoxe, porque se queremos facer un certo paralelismo co que estamos a vivir hoxe, co ano 72, casi hai moitas cuestións que perfectamente se poden parecer. E no ano 72, curiosamente, cando se empezan a organizar os primeiros xérmolos do sindicalismo nacionalista. É nesa loita do ano 72, porque xustamente é aí cando se decata, digamos, a clase traballadora ou os sectores, digamos, máis conscientes da clase traballadora, que en Galiza a liberación de clase pasa por a liberación nacional, pasa tamén pola independencia deste país. E nesa loita estaba Moncho Reboiras. É evidente que o capitalismo é un modelo que non vale nunca, non valeu, nin vai valer para a maioría social. Para que exista capitalismo, para que existan grupos económicos fortes e potentes, forzosamente ten que haber escravos, ten que haber homes e mulleres que traballan para esos grupos económicos. Ese é un modelo capitalista. E nestes momentos, curiosamente, sí que se ve esa faciana con claridade do capitalismo. Porque nestes momentos, en esta situación agudizada
do propio sistema capitalista e donde a sociedade se non somos capaces de articular pedagóxicamente ese discurso político, é fácil facerlle ver á sociedade que eso non é alternativa, que a alternativa ten que ser o cambio de modelo, que a alternativa é o socialismo. Non pode, baixo ningún concepto, dende este sistema darlle alternativa a este país. E iso é o que vos digo e vos convido que, dende logo, nós, se queremos facerlle ese auténtico homenaxe a Moncho Reboiras, nós temos que comprometer realmente con este país os 365 días do ano, e esos 365 días do ano significa que nós temos que traballar con o noso pobo, porque somos parte do noso pobo e temos que discutir con o noso pobo todo o que está a pasar. Identificar o enemigo, co enemigo é o capital, independentemente que se presente con cara, digamos, de corderito tipo socialdemócrata ou que se presente abertamente como fai a dereita económica. E nós eso temos o que facer. E o que non podemos baixo ningún concepto consentir é que ainda por riba, de vez en cando, estes señores enchan a boca falando en nome do que o está a pasar peor. É dicir, non podemos baixo ningún concepto consentir estar calados, non ser capaces de debatir e contrastalo ca sociedade, isto que se nos dice de as reformas son necesarias para crear emprego, o recorte económico é necesario para manter a sanidade, e dicir, todo ese tipo de cousas que nos están vendendo, que evidentemente é un enorme peligro. E é un enorme peligro porque o único que está a levar iso é realmente o auténtico fascismo, que vai seguir tendo forma democrática, claro que vai seguir tendo, porque lle interesa o capital. O capital, con Franco, era o mismo modelo. Simplemente o capital non tiña necesidade de articular outro modelo democrático burgués. Nestes momentos, é o mesmo modelo, é o mesmo sistema, pero que a diferencia que o capital lle sigue interesando que as fórmulas sean formalmente democráticas. Por lo tanto, non nos van a romper, pero na práctica si nos están levando ao auténtico fascismo. Auténtico fascismo porque é simplemente consolidar o sistema barrendo, digamos, da sociedade, barrendo do marco político todas aquelas organizacións sociales, políticas, culturales, etc., que realmente traballen coherentemente coas ideas que representaba Moncho Reboiras e que traballamos día a día, como Movimento Galego Socialismo pola independencia e o socialismo deste país. Compañeiros e compañeiras, eu animo-vos unha vez máis a que sigamos loitando, que sepamos que temos a forza da razón, e a forza da razón podrá tardar, pero está claro que ca forza da razón vamos a ser capaces de autoorganizar o noso pobo, os homes e as mulleres, porque nós non somos máis listos que o noso pobo. Simplemente tuvemos máis oportunidades, e o noso pobo, se lle damos esas oportunidades, co noso traballo, co noso debate, ese pobo vai a estar con nós e vai a estar cas ideas que representaba o camarada Moncho Reboiras. Moitas gracias a todos e a todas.